Vale, mira, mirando, dejáis en las empresas que os interesan, no hagáis colas innecesarias para que sea más ágil y pueda entrar más gente, ¿vale? No tengo más ahora. As mesmas institucións e partidos que atacan a clase traballadora organizan grandes eventos propagandísticos para maquillar as súas políticas. É o caso da Feira Empregalia, en Vigo, organizada pola Xunta, Deputación de Pontevedra e Confederación de Empresarios, a que acudiron milleiros de desempregados e desempregadas para entregar o seu currículum e optar a nada menos que 40 postos de traballo. Este evento, cualificado pola CIGA de fraudulento e propagandístico, recibiu no entanto grandes eloxios por parte da prensa local e foi valorado como un grande éxito por parte dos organizadores. Un grupo de operarios do naval vigués levou ás portas do evento a demanda de traballo para o sector. Compañeiros e compañeiras, solo coa movilización podremos revertir a situación. Non nos queda outra. Están condenando a xuventude, a migración. Son miles de compañeiros e compañeiras que están marchando todos os días cara fora. Temos que ter lembranzas do pasado, donde fomos quen de situacións semellantes de trocalas, como foi a reconversión naval, que se quixeron cargar daquela o sector naval, e a loita dos traballadores, xunto con toda a sociedade, logrou que o sector naval nese momento se salvara. A maioría das empresas participantes, con Citroën a cabeza, acumulan desde antes da feira milleiros de currículums. Outras son ben coñecidas polas súas prácticas antisindicais e precarizadoras, como Frutas Nieves, Geriatros ou Linorsa, pasando polas diferentes ETT que aproveitarán a feira para ampliar as súas bases de datos. Desde as 9 da mañán xa había cola aquí de xente, varios miles de personas que están aquí cunha esperanza de 40 postos de traballo que dicen que van a dar, 40 postos de traballo que sabemos que non son reais, empresas do sector naval que sabemos que no sector naval non se está contratando a nadie directamente polas empresas, están aquí dentro expoñendo e collendo currículos e callando o personal, e que se presten, por un lado, tanto os asteleiros a este xogo e, por outro lado, a Xunta de Galicia, non sei a cambio de que, para que estas empresas veñan aquí a promocionar e a recoller uns currículos cando todo o sector sabe que coa externalización de postos de traballo non contratan a ninguén. E outras empresas de limpieza que nos consta que están aquí, donde con subvencións da Xunta de Galicia fixeron cursos de formación para traballadores, donde os traballadores estuveron 80 horas facendo prácticas gratuitas para esas empresas, non contrataron a ninguén e están aquí ofertando 40 ou 20 postos de traballo, non? Están engañando, están chupando subvencións ali e están vindo aquí a chupar subvencións. Como non podía ser de outra maneira, tampouco falta un stand das Forzas Armadas e unha representación de diversas ONGs para branquear a imaxe do evento. No entanto, a maior parte dos mozos e mozas que pasaron varias horas ao sol até conseguir entregar o currículum saían molestos ao comprender de que ia a cousa. Ao fin, nada se pode agardar das institucións que fomentan o despedimento barato e gobernan a golpe do que dicta o grande capital. Realmente o que están é vendendo fumo, creándolle unhas falsas expectativas a estes traballadores, traballadoras que están aquí, cando realmente todo o mundo sabe que non lle van a dar ni un solo posto de traballo, non? No hagáis colas innecesarias, por favor. Mira, los estáis...